Pois iso, como foron os teus inicios no fútbol? Pois, ahora teño 38 anos, xa fai moitos anos que comecei a xogar ao fútbol. A primeira etapa foi no colexio e dende de aí pasei ao pabellón foi pouco a pouco porque sempre me gustou o fútbol é algo que tamén dende casa me inculcaron, entón, foi fácil. De pequeno xa sabías que ibas a ser, xogador profesional, por Sí. así dicirlo. Pois non, a verdade é que primeiramente comezas xogando fútbol por diversión e incluso por facer algo non diferente, diferente non, porque o fútbol é o que practica a grande parte da xente, pero non sabía que iba a acabar logrando xogando o que xoguei. No pabellón tiña unha canteira increíble e recibiches algunha oferta importante, xa desde moi noviño. Dende pequeno sí que hubo unha etapa de cadetes que sí que tiven opcións de ir fora pero daquelas non era tan, digamos, tan fácil como é agora, non quero dicir que agora sexa sinxelo, non, pero non había tanto seguimento, agora hai moitas opcións, que as redes sociais, vídeos, representantes, pero sí que tuven opcións de irme a algún lado, pero sempre, por unha cousa ou outra seguín aquí. Que pensabas nese momento? Por que rechazaches esas ofertas? Non foron tanto ofertas, senón que interese, ao final tampouco había tanta comunicación como hai agora para poder concretar as cousas sí que tuven a oportunidade de ir a adestrar a Mareo, a Xixón hubo opcións, pero por unha cousa ou outra, pois seguín aquí. En Xixón, en que equipo estabas daqueles? Non, aquí estaba no pabellón, en cadetes. Era unha jornada bastante boa e, fomos uns cantos a adestrar ali e, logo sí que había interés, había un adestrador que se foi para ali a traballar e tamén quería, que existira esa opción, pero como digo, non era tan sinxelo como pode ser agora. Hasta cantos anos botache no pabellón? Pabellón ata o meu último ano de xuvenil, ata os 18 anos. Aí rematei a etapa de xuvenil e, puden salir antes, pero, rematei aí no pabellón e logo xa pasei ao Club Deportivo Ourense. No C de Ourense, por que marchache? Do propio pabellón ao C de Ourense? Porque, deuse a opción de que, éramos varios que iban para ali, o ano anterior tamén hubo unha jornada que pasou para o Club Deportivo Ourense, no pabellón non había equipo senior, o equipo referente da cidade era o Club Deportivo Ourense, houve esa opción e a verdade é que non duvidei. Xa de juveniles guardas algunha anécdota de algún partido que te marcara, por así dicirlo? Pode haber moitas, pero sí que nesa etapa de xuvenil tuve a sorte de xogar ca selección galega nesa etapa sei que había opcións, había equipos mirando nos campeonatos e tal sí que é verdade que último campeonato que xoguei non estive moi ben e a verdade é que, sempre pensei que, se neses días estuvera un poquinho máis atinado, digamos, pois o mellor podría haber cambiado o rumbo. Como é competir nunha selección galega? Pois, daquelas estaba todo copado por Celta, Dépor, algún xogador máis que había por aí, e logo estábamos de aquí de Ourense, estaba tanto eu como a Michi, que era o porteiro, e outro xogador que era Brais, que fomos de aquí de Ourense. A verdade é que era unha situación un pouco estrana, porque, ao final eran xogadores que estaban en canteiras moi boas, había moita diferencia, e que nos podéramos estar con eles, a verdade é que era unha oportunidade única. A verdade é que os primeiros días sí que foi un pouco así duro cando ibas a adestrar, porque, vías o nivel e, tú pensabas que estabas ali de recheo, pero, fixen ben as cousas e seguimos ata o final. Hai algún compañeiro dentro da selección ou mesmo no pabellón de juveniles que fose, por así dicirlo, estrella do equipo que marcara os demais?
Sí, home, na selección galega había xogadores que logo foron profesionais. Bueno, recordo un rapaz que, bueno, tiña un ano menos e xogaba comigo, se chama Túñez, que xogou no Celta en primeira división, bueno, non estaba no Celta, iba a fichar no Celta, e recordo que o vía e tiña un ano menos e dicía, bueno, este chaval ten moitas condicións. E logo de aquí de Ourense, pois no pabellón sempre houve bons xogadores, pero, bueno, da miña quinta logo fomos quedando poucos. Bueno, ahora xa pasamos no C de Ourense, como foi esa etapa? Contame un pouquiño. Sí, foi unha etapa pois a máis bonita, digamos, porque eu dende moi pequeno fun socio do Club Deportivo Ourense, dende moi pequeno, o meu pai levábame a todos os partidos e sempre tiñas a ilusión de poder xogar nese clube, o equipo da cidade, e a verdade é que foi unha etapa moi bonita, botei ali 9 anos, 9 temporadas, mellor dito, e bueno, foi unha mágoa que logo, pois, por circunstancias desaparecera o clube, pero bueno, é máis bonita e máis orgullosa da que estou. Xa falaremos despois deso, da separación do club, e, bueno, dentro do filial víaste moi lejos do primeiro equipo. Pois, por sorte, xa dende o primeiro día xa adestraba co primeiro equipo. Tiñamos esa facilidade daquelas que o filial era un bo equipo, con miras de xogar en terceira división. Cando cheguei estaba en preferente, pero, bueno, que a idea de ascender. E, bueno, adestrábamos toda a semana uns cantos, éramos 3-4 xogadores que habitualmente adestrábamos e logo xogábamos co filial, a non ser que tiveras que ir co primeiro equipo, pero eso dábache moita, bueno, mellorabas moito, logo competías o fin de semana e facía que melloraras, e, bueno, foi unha etapa moi bonita nese Ourense B, porque o primeiro ano ascendemos a terceira, gañamos a Copa Diputación, logo ano seguinte en terceira tiñamos un moi bo equipo e estivemos a maior parte da tempada nos postos de arriba, pero logo xa fixonos un pouco longo, e a verdade é que eu recordo con moita ilusión, con moitas ganas. Daquelas a estar no club da túa vida, por así dicilo, existiu algún partido que te cambiase o chip para despois decidir marcharte? A ver, eu, por exemplo, bueno, botei os 9 anos, non me fun nunca do Club Deportivo Ourense habendo moitas opcións de irme, porque, bueno, ao final, como na casa non estás en ningún lado, bueno, teño sempre a morriña e tiña sempre a idea de estar aquí, estaba cómodo, estaba ben visto, como digamos, e a verdade é que bueno, nunca me fun por circunstancias, pero bueno, eu quería estar aquí e seguir co clube da cidade no máis arriba que se poidera. Que ofertas existían daquelas? Bueno, todos os anos había cousas, bueno, hubo ano que descendimos de segunda B, que ese ano estuven a punto de irme fora, pero, bueno, tamén por unhas cousas ou outras, e logo, anos despois, equipos galegos xa querían levarme, pero bueno, decidín sempre estaba un pouco, como digo, co freo de man de quedarme aquí, tiña todo aquí, e bueno, así foi. Son circunstancias que a veces, pois, decisións que tomas. Daquelas con xogadores, vos dentro do equipo existían moitos piques dentro dos entrenamientos, ou era moi compaginado entre todos os compañeiros? Non, si que a verdade é que, bueno, cando chegas a un equipo sendo primeiro ano de senior con 18, 19 anos, é un cambio moi grande porque xogas ou tes como compañeiros a xente moi veterana, digamos, non? Veterana como ahora podo ser eu, non? Pero con 30, 30 e pico anos que xa dicías, joa, estos veñen de volta, pero sempre nos trataron ben, a mí personalmente sempre moi ben, nunca tuve ningún problema con naide, bueno, ao final sí que tamén estás competindo, hubo malas épocas que foron moi complicadas, dentro do equipo notábase, pero bueno, sempre era po ben do equipo. En algún partido senticheste desconfiado algunha vez? Sí, eso sempre pasa, sobre todo cando comezas, sempre estás con dúbidas bueno, con medo de fallar, eso é algo que pasa moito, que logo co paso dos anos vas un pouco xa mentalizando, te vas aprendendo deso, vas madurando, pero sí que hubo momentos bueno, complicados, sobre todo cando eres xoven, cando estás xogando a ese nivel. Como afrontas? Como poder afrontar esa desconfianza dentro dos partidos?
Bueno, sobre todo logo daste conta que o que tes que facer é pois xogar o sinxelo, ser ti mismo no campo, bueno, olvidarte de que se cometes un erro, logo tes outra oportunidade para emendalo ou facelo ben. É un pouco eso. Si que ao principio costa máis, mas sí que é verdade que antes o mellor a nivel corpos técnicos, a nivel ora traballase moito a nivel psicolóxico, non, incluso con persoas externas, pero bueno, os corpos técnicos ora están máis preparados e antes o mellor pois estabas un pouco de lado en eses momentos, pero bueno, ao final todo é un aprendizaxe. Bueno, moitos xogadores teñen o seu propio ritual antes de empezar e tal, tú tes algún en concreto? Eu tiña algún, sempre tiña manía tamén de xogar cas mesmas caneleiras de sempre, dende xuvenís intentei mantelas ata a miña última etapa de futbolista, pero logo, bueno, rituais no que prepartido, así que, bueno, estar era dos que non saía ao campo a pisalo antes do partido, non me gustaba estar no terreo de xogo, estaba no vestiario, pensando nas miñas cousas, concentrándome. Eso funo facendo a medida que fun pasando de anos, porque ao principio pois eres máis xoven, non lle das importancia, bueno, logo vais collendo así un pouco de manías, pero tampouco sin ter nada espectacular, digamos. Bueno, tú xogas de central, como crees que debería pensar un central dentro do campo? Non só dentro do campo, senón tamén fora. Dentro do campo, bueno, tes que dedicarte a facer, como dicía antes, o que sabes. Eres defensa, o primeiro que tes que saber é que o que tes que facer ben é defender, non? Ora levase moito, bueno, xogar, non? Ter boa salida de balón, que iso é moi bo, pero, bueno, a primeira mentalidade que ten que ter o defensa é defender, non encaixar, cometer os menos erros posibles, sobre todo eso, non cometer erros individuais que podan fastidiar o equipo, digamos, pero bueno, e logo eu creo que os centrais, os defensas teñen que ser líderes no campo, porque sempre teñen ese carácter, non? Non todo o mundo ten, pero bueno, eu sí que creo que teria que ser unha particularidade dos defensas que esa actitud contaxe aos demais. Bueno, e despois da túa etapa dentro do Cedourense, por que decides marchar dese o club da túa casa? Primeiro porque, bueno, desapareceu e logo porque, bueno, había que, sí que era o momento de ir para outros lados, de probar cousas, bueno, aquí non se podía seguir en Club Deportivo Ourense, entón, bueno, saíron outras cousas e, bueno, xa digo eu, como que voei un pouco fora xa. Xa no Compostela ou no Arenteiro, que tamén pasache por eses clubes, notaches grandes cambios, tanto no vestuario, na forma de xogar. Sí, cando rematei en Club Deportivo Ourense fun ao Compostela, estuve en 2 anos. O primeiro ano sí que, bueno, foi un cambio, a verdade, porque a parte viña de estar sempre na casa, a vivir fora, aínda que fora en Santiago, pois é un cambio. Despois o clube tiña unhas miras a curto prazo de conseguir intentar polo menos xogar a fase de ascenso e intentar ascender. Non había presión, pero sí que é algo diferente, que ao mellor non estás acostumado, porque aquí estás na túa zona de confort, e ali cambia un pouco. Sí que era un club máis profesional. Aquí, bueno, había déficit de cousas que ali, pois, por exemplo, en Compostela, pois, que xa veías outra cousa. Bueno, en que liga xogaba o Compostela naquel ano? Como, perdón? En que liga xogaba o Compostela naquel ano? En segunda B, antiga segunda B, agora xa é primeira ref, pero era segunda B. De que ano estamos falando en concreto? O ano 2000, eu de anos sempre boto para atrás os anos que estiven en tal sitio e tal noutro, pois debía de ser 2012, 13, non máis, non, 2013, 14 creo que é. Os números, olvídate, as tempadas nunca recordo. Outro día estaba cun excompañeiro falando e tal, e dicíame, bueno, o ano 2013, 2014 e tal, e eu, 2013, 2014 non sei no que estaba facendo. Sí, vai voando isto. Non, sí, sobre todo non o ligo así, ligo máis por, bueno, estive en 4 anos en tal sitio, 2 no outro, restando, entonces digo, pois sí, pois na 2014, 2015, por exemplo, pero pois sí. E algunha anécdota que guardes do Compostela ou do Arenteiro? Bueno, Arenteiro é un club moi próximo a Ourense, sí. O viviches da mesma forma, tamén moitos máis cambios que en Compostela, algo menos.
Bueno, cousas diferentes. Despois de Compostela fun ao Pontevedra, que aí tamén foi un cambio bastante grande. Logo xa, despois do Pontevedra, aí sí que foi unha etapa dura ao final de tempada, non porque non xogara ni nada, senón bueno, por circunstancias, e quedei un pouco canso do fútbol e decidín, en lugar de seguir por aí fora, pois vir para casa e xa foi unha opción de vir ao Arenteiro, na época que non é agora, non? Era un recén ascendido a terceira división con miras de manterse, de ir crecendo pouco a pouco e, bueno, aí sí que foi un cambio de vir de estar en unha de feito no Pontevedra viña de xogar unha fase de ascenso a segunda división e baixei a dúas categorías, como quen di, para xogar no Arenteiro, e así que foi un cambio, sí que foi. Despois no Arenteiro xa volveches hoxe ao Puente. Como foi esa volta? Bueno, foi... A ver, si que hubo moitas cousas, puden acabar noutros equipos ou non, eso nunca se sabe, pero, bueno, foi unha decisión que meditada e, bueno, xa dende anos atrás estaban interesados en min, o Ourense Club de Fútbol era un equipo que quería facer ben as cousas e intentar ascender de categoría e, bueno, tamén preto da casa e sin ter que desplazarte, porque a Carballiño, ainda que está aí ao lado, pois era unha época que adestrábamos de tarde e noite, eu comecei tamén a traballar nun centro deportivo e, bueno, facíaseme moi longo. Entón, o cambio foi un pouco complicado ao principio, pero logo, bueno, espectacular, porque, bueno, foi un ano moi bo e, bueno, sobre todo porque eles tiñan moito interés e eu creo que podíamos optar a facer cousas boas e tamén apetecíame. Realmente, antes falamos da separación do C de Ourense, como che influiu a ti? Pois a verdade é que foi un pau, que desaparecera desa maneira, bueno, as circunstancias, hai cousas que se saben, outras que non se saben, bueno, foi un pau grande, sobre todo para a xente que levamos moito tempo aí, no meu caso, como dicía antes, dende moi pequeno fun socio ata o último día, bueno, foi un pau grande, pero, bueno, non se poido facer nada máis bueno, xa apareceron outras cousas bueno, a verdade é que sempre o miro con nostalgia porque era unha época moi bonita. Por que esa separación? Como se viviu desde dentro realmente? Non, a ver, había problemas a nivel económicos, había moitos problemas de cobros, plantilla, bueno, ao redor había tamén moitas cousas que impedían que as cousas se fixeran ben, bueno, non había unha persoa que puxera os cartos o mellor para ter esa solución, e, bueno, decidiron que deixaro morrer como club bueno, foi un pouco... Eu teño moitas cousas que podería dicir, pero, bueno, ao final son circunstancias que sucederon e, bueno, unha mágoa, a verdade. E nunca... Por que Ourense? Por que non Maúdo, por exemplo? Non se deu, sempre hubo así opcións, pero por unhas cousas ou outras non se chegou a concretar nunca nada e bueno, ao final tes que tomar decisións, son decisións personais, é a túa vida, son decisións deportivas, de todo un pouco e bueno, nese momento non se deu e logo, pois, hubo tamén noutras etapas, a mellor, outras opcións, pero bueno, por un lado ou por outro non se concretou. Bueno, ao final da túa carreira lesionaches do tendón de Aquiles. Como foi esa lesión? Como foi a recuperación, sobre todo? Pois foi un momento duro porque, bueno, volvía para Ourense Club de Fútbol despois de estar outros 2 anos en Arenteiro bueno, era unha etapa con ilusión, sobre todo, bueno, cando me lesionei, o primeiro que pensei bueno, aquí rematou todo, xa non vou volver a xogar, xa tiña 36 anos nesa tempada, recén cumplidos,
foi duro, pero bueno, logo a recuperación o día seguinte xa tiña outra mentalidade, xa dixen, bueno, teño que recuperarme e intentalo, tiño o apoio do clube, que en eso Ourense Clube de Fútbol pois sempre teño boas palabras para eles, porque na primeira etapa como na segunda sempre me deron todo, e bueno, confiaban en min, falaron comigo e dixeronme que pa o ano contaban comigo, e bueno, foi un aliciente máis para recuperarme, e bueno, e rematar o último ano co Ourense desa maneira tan boa. Bueno, como ese ascenso que viviches e tú fuches un dos principais xogadores que levou Ourense a primeira federación, como se viu desde dentro, sobre todo? Con moita ilusión tamén desde fora. Sí, sí. Non era o obxectivo principal, digamos, non? Pero sí que ao comezar a pretempada xa o corpo técnico nós víamos cousas que encaixaban, vías o nivel que había, o nivel de compromiso, ao pouco xa pensábamos en que podría haber opcións de optar a cousas boas, así foi. Logo fixemos unha tempada espectacular, tanto xogando na casa como xogando fora, pois con equipos potentes como Pontevedra, que con presuposto e con xogadores de outra categoría, e logramos o ascenso dunha maneira incrible dende dentro, bueno, disfrutouse moito, sobre todo no meu caso e de algún compañeiro máis como Manu Morgade, que éramos os veteranos, digamos, pois era como rematar a vida futbolística, non, a etapa futbolística dunha maneira que bueno, que mellor non pensábamos o comezar. E bueno, ahora eres fuches esta temporada o actual entrenador do Ourense de juveniles. Como se leva, xogar cos chavales e sobre todo axudas a mellorar dentro do fútbol? Pois, bueno, foi unha oportunidade que tiven e que me propuxeron de estar vinculado á base, aparte de estar do primeiro equipo facendo outras cousas, bueno, vino cunha oportunidade. A min gustame adestrar, teño como obxectivo adestrar, pero sí que quero ir pouco a pouco, pero foi unha oportunidade moi boa. Eu creo que os rapaces tamén disfrutaron, a miña única idea era que disfrutaran e que melloraran, competir evidentemente, pero bueno, ao final tamén era un xuvenil B, no que a maioría de parte dos xogadores eran de primeiro ano ou que non tiñan oportunidades no primeiro equipo dos xuvenís, e o que quería que melloraran, que tiveran a oportunidade de que o ano que ven pois mellorar noutro equipo, sexa no clube ou noutro clube, pero que se leven esa idea. Eu intenteino, eu creo que, bueno, dediqueime a que fora eso, si que é unha etapa moi complicada, bueno, todas son complicadas, pero, bueno, a adolescencia e estes últimos anos, incluso algún de universidade, outros acabando o bacharelato, bueno, é un ano complicado, pero, bueno, eu estou contentísimo, si que a nivel competitivo, pois o mellor podermos facelo un pouco mellor, pero bueno, a idea que tiña eu e a que me deron dende o club era deronme libertad, e o que quería era que disfrutaran, e bueno, eu creo que bueno, se non o logrei de todo, estiven cerca. Continuarás a seguinte temporada como entrenador? Pois todavía está todo no aire, porque, bueno, no clube tamén está habendo cambios, está xa a expectativa de como se vai reorganizar todo. A miña idea é, dunha maneira ou de outra, estar vinculado a adestrar, sexa nun corpo técnico, sexa adestrando algún equipo de base, pero bueno, se houbera oportunidade e todo se dera, pois non me importaría seguir, porque eu quero, senón, pois, bueno, eu quero estar vinculado ao fútbol e, bueno, canto máis cerca tamén de cara ao futuro de chegar a vivir desto, digamos, ou a mellorar, pois hai que ir quemando etapas. Bueno, e xa para a última pregunta, a que deportista regional te gustaría ver aquí no podcast para os seguintes episodios? Regional? Pois mira, eu teño un amigo moi bueno, está moi vinculado a min, é adestrador tamén, bueno, Adrián Padrón, non sei se che soa, pois con ese aprenderedes moito, ou a xente escoitalo dá gusto.
E despois, a nivel regional, pois así que teña... Bueno, que teño moitos, pero non sei que... Logo, se queres, en petit comité, comentoche algún e digoche, sabes, algún xogador ou algún así cercano que seguro que está encantado de vir. Pois moitísimas gracias por disfrutar este ratiño con nós. Gracias a vos, bueno, que seguirás traballando así como facedes, que seguro que vai ir ben todo e sobre todo, bueno, xente nova que faga estas cousas, bueno, dándolle voz a xente, contando as súas experiencias, seguro que, bueno, a xente gustalle, bueno, a ver se seguimos así. Pois moitísimas gracias. Vale, gracias a vos.